compostar os bioresiduos en proximidade, é dicir, ali onde se producen, é a maneira máis intelixente de xestionar o lixo. Deste xeito, o aforro no custe notarase tanto no desprazamento como no tratamento, xa que sabemos que a compostaxe é máis económica que a incineración. O Concello do Grove, un dos pioneiros en aplicar este sistema de xestión do lixo dende o inicio do Plan Revitaliza da Deputación de Pontevedra no municipio en novembro de 2016, é unha das veciñas que composta os seus residuos orgánicos desde o comezo do plan, é Marta. Decido meterme porque realmente teño certa concienciación xa co que todo o tema de medio ambiente e xa facíamos reciclase na casa previamente, entonces isto era un engadido máis, así que empezamos. Todo o que sexa, digues, diminuir o que todos os residuos que van aos impropios, que é o que nos botábamos habitualmente no contedor verde, o feito de disminuir os residuos, supoño que para o concello ten un beneficio, non? E despois o beneficio que obtemos nos de xustamente todo o que podemos compostar que se poida de alguna maneira reutilizar posteriormente como abono. Nos o que facemos é, tradicionalmente xa facíamos a separación entre o que é plástico, o que é cartón, despois tiñamos o apartado de vidro e despois agora a maiores temos o que son os impropios, que é todo o que non vai ao composteiro, máis o que sí que vai ao composteiro. E o composteiro, sobre todo, pois son restos de comidas e bueno, tampouco é moi difícil leválo a cabo día a día. Pero o que son restos de verduras e restos de froitas que nos consumimos moi habitualmente en cantidad, pois eso sempre. Na casa de Marta están concienciados co tema, tanto que xa o tiveron en conta a hora de facer as obras da cociña. Nos, cando fixemos a reforma, queríamos que houbera un espazo cómodo, situado pois debaixo do fregadeiro a poder ser, no que xa ter toda a nosa separación cos nosos cubos para facer a reciclase e tamén poder meter o cubo de compost. Entonces, frente a colocar un lavavaixelas, pois, por exemplo, decidimos prescindir deste aparello, deste electrodoméstico, e en lugar de eso, pois colocar todos os nosos pequenos contedores para reciclase e composteiro. Unha vez separados os residuos, imos ao composteiro que está moi pretiño da súa casa. Eu veño aquí, que xa vistedes que queda realmente moi cerquiña, entonces o que fago despois é botar os restos nos composteiros e cubrir con estruturante, e do resto xa se encargan os mestres composteiros, así que máis doado e imposible. Quique é mestre composteiro do Plan Revitaliza da Deputación de Pontevedra e ven diariamente a revisar que os composteiros funcionen correctamente. Facemos controis dos parámetros que se teñen que dar para que funcione ben o proceso da compostaxe, que é control de humidade, control de temperatura, control de aireación, basicamente. Entón, o traballo habitual, o que se fai sempre a diario, é o primeiro é revisar o composteiro da porte, onde aporta a xente, para ver de que todo está aportado correctamente, de que se cubriu ben. Unha vez revisado ese composteiro, feitos os traballos que hai que facer, que normalmente, se ten falta de oxígeno, pois darle un remexido, e, pois, bueno, se ten falta de humidade, regalo un pouco, ou se está moi húmido, botarlle estruturante para secalo. Unha vez feitos os traballos, pois vamos ás outras unidades, se fan tamén control de temperaturas, se mira se hai que mover alguna unidade de sitio, etc. Marta despexa as dúbidas aqueles que creen que compostar en zonas urbanas é máis complicado. Pois mira, os meus pais teñen horta e para min eu creo que é o mesmo. É dicir, é o mesmo telo ti na casa, incluso eu creo que é máis doado un poquinho no urbano. É super doado, é dicir, eu solo teño que facer o que xa antes vimos e a miña labor finaliza aí, así que é super simple. Un xesto simple que ademais será esencial para poder cumprir a nova normativa europea. A normativa que nos chega de Europa obriga que no ano 2020 tratemos o 50% do total dos residuos do lixo por reciclaxe ou reutilización. Para chegar ao 50% temos que tratar sempre os residuos orgánicos porque son a mitad da bolsa do lixo, non? Se non tratamos os residuos orgánicos nunca chegaríamos a ese 50% do total de reciclaxe. Marta ten clara a importancia que está a ter o Plan Revitaliza. Son ideas que o que intentan é, de alguna maneira, favorecer un uso máis responsable do medio ambiente, unha concienciación maior nos cidadáns. E nos, como cidadáns, o que creo que temos que facer é apoiar estas iniciativas e sumarnos a elas, que, ao fin e ao cabo, é o noso deber e a nosa responsabilidade.